Se che parece, abrimos o diálogo, como non? Por favor. Bueno, boa tarde, creo que é interesantísimo, porque ademais é un percurso por unha cuestión que ademais que está analízase moitos pronunciamentos, pero moi pouquiño esa evolución do século XIX español, non? Eu, dous tíos de distintos puntos cronolóxicos, un do Estado e outro de Galicia. Falabas o Pacto do Pardo de 1835, o sufragio universal 1890, a finalización do proceso de Cuba en 1898 e en 1905, 6, 8, en Galicia e en Cataluña, aqueles excluídos, carlistas e republicanos, fan solidaridade galega e solidaridade catalá, non? Bueno... E sacan donde triunfan? En Cataluña. Pero a que nivel? A nivel municipal. A nivel dos concellos. Despois, pero aí nace a Lliga, a partir de aí, e nace algún partido progresista do catalanismo, bueno, pois hai unha reactivación do galeguismo, bueno, do galeguismo político, e no ano 14 a mancomunitate e tal, logo xurde o 17, non? Que é unha ruptura, quero dicir, que o problema da restauración estoupa, e a partir xa da mancomunitat hai unha forza na dereita que é Maura, que está dicindo que hai que ir a un sistema autoritario e que intenta interlocutar co principio monárquico. Dice, non vamos facer un totalitarismo. Eso incluso eu creo que é anterior a calquera manifestación de fascismo italiano, é dicir, eso, e ao final acaba en Primo de Rivera, etc. Non digo que é curioso. E iso, de alguma maneira, é o medo das élites españolas á democracia. É dicir, unha vez que fracasou o turnismo, hai que ir... Maura, eu creo que conste que hai unha parte de maurismo aquí en Galicia interesante, regionalista e tal, non? Pero, basicamente, Maura ten outra parte, a de Calvo Sotelo e tal, que a democracia non nos vale, ni siquiera nos vale o liberalismo. Hai que ir a unha organización autoritaria que, bueno, que intente mediar entre patronos e obreiros. Bueno, ben, é dicir, digo porque a mí me parece interesante como remata ese proceso, non? E como se xuntan carlistas e republicanos nesas solidaridades a nivel periférico. Pero interésame máis, bueno, isto apuntamento, o tema de 1846 en Galicia, que efectivamente esa historia do pronunciamento é máis entre as correspondencias entre os distintos xefes dos dous exércitos e medio que había, que son interesantes. A ver, isto eu creo que, sin embargo, o mellor, eu non quero ser voluntarista, teño como lector, e teño analizado en algún artigo curto a nivel de gran difusión, pero eu creo que isto se conecta sendo un pronunciamento para aqueles militares. Para Solís probablemente foi un pronunciamento, non? Eu creo que a nivel Galicia, eu creo que ten unha conexión importante coas revolucións democráticas, bueno, liberal-democráticas de 1848, ten unha conexión co que pasou en Polonia en 1830, coa Reform Act, incluso británica, de 1832, non? Eu creo que ten, porque falabas ti de Faraldo e dos provincialistas, do que é protogaleguismo, pero tamén temos a Pío Rodríguez Terrazo, alcalde desta cidade, que representa un sector democrático que non é galeguista, pero que, sin embargo, Pío Rodríguez Terrazo, non? Por certo, tatarabo de Antón Reixa, non? É dicir, como elemento curioso, comento, non? Este Pío Rodríguez Terrazo e todos os demócratas que están aí, o que chamábamos, bueno, demócratas, son liberal progresista nese momento, non? Estas persoas conversen na Xunta de Estado Reino. Bueno, e sí que algúns, sobre todo a xente, os historiadores máis antigaleguistas, sempre din que non fixeron ninguna proposta galeguista. Non, é verdad que non fan unha proposta de autogoberno, pero nas liñas que marca Faraldo e tal, bueno, pois isto eu creo que esa cuestión é importante, pero que ademais temos os seus froitos. Cando 10 anos despois é o banquete de Couso. E son os rapaces que eran adolescentes de 1846. Murguía, que veu desde a farmacia do seu pai, aquela enxurrada de militares chegaba. Esa cidade, basicamente, así como 9 anos antes, eu creo que Santiago estuvo pasivo no tema de cando veu o general aquel carlista Antonio López ou Antonio Gómez, ou como lle chamara, que entrou un día e marchou outro. Sin embargo, Gómez, o general Gómez, sí. Sin embargo, eu creo que en 1946 Santiago ten unha actitude pro... Incluso Coruña existía, chega incluso a haber un exército que non se atreve e contaba con que iba a haber unha reacción en Coruña en Vigo. Entón, é dicir, eu creo que aquí o mellor non temos unha
unha revolución democrática ou liberal democrática ou proto-democrática, non? Como podíamos, como mellor algúns consideramos, pero desde logo creo que non é un pronunciamento usual do século XIX español, non? Sobre todo por esa conexión, non? Eso está en Benito Viceto tamén, na análise que fai Benito Viceto, na correspondencia que teñen Viceto e Murguía, non? E despois eu creo que tamén, aquí unha cousa que sí que che pregunto, eu creo que está pouco investigado, parece que hai unha amnistía aos 2 ou 3 anos, Faraldo morreu en Granada. Se casa a raíña. Como? Se casa a raíña. Por a casamento da raíña con Francisco de Paula Asís, que tiña moitas puntillas. Moitas puntillas. Pero despois, en cambio Faraldo non ten esa sorte, morre en Granada, porque ten... Pero eu algo lín, e eu creo que está pouco analizado, que hubo unha represión grande sobre a intelectualidade galega, sobre a universidade. É o segundo batallón literario, non? O de 1846, non? Non sei se isto tamén nos podes ilustrar un pouco se hubo realmente esa cuestión, non? Desde logo, eso en Pondal, bueno, logo tengo outra idea, pero Aurelio Aguirre, na súa propia, tamén está aí marcado. Home, o banquete de Conso pode ser liberal progresista, non? Pero creo que hai un elemento predemocrático ou protodemocrático, non? Bueno, o Partido Demócrata fundarase 3 ou 4 anos antes, pero eu creo que hai un elemento pre-republicano, predemocrático, non? E ademais que converse con unha tradición que despois vai ser a de Murguía, no concepto liberal demócrata galego, non? O mellor estou facendo unha historia de desideratum, porque eu non son historiador e tal, pero creo, amigo, que sí que me parece que 1846 de abril de Ferro e Lume, non? De Lume e Ferro, que falaba Manuel María, non é exactamente un pronunciamento español, non? Entón, non sei se que... A ver, o pronunciamento do 46, eu creo que hoxe xa sabemos que non ia ser único. Es decir, había outras guarnicións en España que estaban esperando a que efectivamente triunfase ese pronunciamento en Galiza. De feito, o goberno Cánovas, perdón, o goberno de Narváez cae por efecto do golpe do 46. É dicir, aquí chega o general Concha con moitos milleiros de homes para afogar ese levantamento. Por qué? Porque contra do que poidamos pensar, Galiza, en 1846, tiña zona de liberal progresista, non de ser unha zona conservadora, ao revés. De feito, a Coruña é outro tema, pero a Coruña era o segundo baluarte da liberdade, non? Deputados progresistas por Galiza, hai moitos. En Vigo, no, en Vigo houve un grupo que estaba capitaneado basicamente liderado polos conserveiros cataláns, que si tiñan unha ideoloxía liberal progresista. Quero dicir, o golpe do 46 eu creo que se pode ler nunha clave máis estatal, no sentido de que hoxe sabemos que noutros lugares había conversas nos cuartéis, que como se facía isto, pero tamén con elementos civis, claro, falo de pronunciamentos, pero os pronunciamentos, moitos deles, teñen detrás elementos civis, por suposto que sí. Sin máis longe o golpe de 1820 en Coruña, é un golpe militar, pero ten detrás apoio civil. Ten detrás un importante apoio civil, non? Falo de pronunciamentos porque, bueno, como se consideran no século XIX. Quero dicir, isto, e estes outros zonas estaban agardando a ver que acontecía en Galicia, a ver que pasaba aquí. Hai unha cousa moi curiosa no 46 galego que aquí non temos estudado, pero que sí está estudado, por exemplo, para Cataluña. Para Cataluña está moi ben estudada a confluencia que alrededor do 48, 146, 47, 48, 50, se dá entre, por un lado, sectores do que podemos chamar a mesocracia urbana, os primeiros obreiros máis ou menos proletarizados, dunha ideoloxía moi próxima ao republicanismo, con sectores do liberalismo progresista. Eso estudia moi ben Albert García Balañá, por exemplo, estudia perfectamente. E aquí a idea sería precisamente esa. É curioso do 46, porque realmente estivo a moi pouco de triunfar. A moi pouco de triunfar.
O que ocorre é que ese exército que se aposentou ás portas de Coruña agardaba que en Coruña houvese algún tipo de movimento interior para, efectivamente, dar o paso. Estaba Juana de Vega por ali cerca, sí. Pero eso non se produciu, non, eso non se produciu. E ganar unha cidade nestes momentos era algo realmente moi importante, era algo fundamental, sobre todo unha cidade como Coruña. Porque, entre as cousas, ganar unha cidade como Coruña permitiría que os famosos fusís que iban chegar dende Gran Bretaña e que estaban embarcados, efectivamente, chegasen a Coruña. E non foi o caso. Entonces, no 46, bueno, eu creo que hai aí unha amalgama interesante que a veces os historiadores nos quedamos ou coa vertente máis galeguista ou con esta outra vertente máis de pronunciamento militar dos progresistas e ignoramos un pouco esas componentes, esas... E Carlos, a último, e a conexión con 1948 europeo tivera? É que non che sabería dicir. A conexión con 1948 europeo, Austria, Hungría... Pero aí xa non che podo dicir, porque non é algo que eu... A Francia, Luis Napoleón, a Segunda República... A ver, hai un intento de revolución do 48 en Galiza. Eu eso sei por Juana de Vega. Juana de Vega recibe unha carta dun demócrata, non se chama ni siquiera republicano, un demócrata, que é, según el, falsamente acusado de formar parte dun comité democrático pro-republicano que actúa en Galiza. E, de feito, varios dos membros dese suposto comité van presos. Os mandan a Carraca, a Cádiz. Os mandan a Cádiz. E desde Cádiz, hai nos papéis de Juana de Vega, hai un papel moi interesante que, de alguna maneira, fala como tiñan ese comité demócrata republicano, sobre todo na zona de Coruña e de Ferrol, tiñan pensado dar ese golpe na zona. Como sempre, pasa no 19, a policía sabía perfectamente quenes eran os outros e os colleron antes e os mandaron para Cádiz, non? Co cal aí quedou a cousa. E logo, claro, coa represión xa que leva adiante Narváez, os centos de fusilados que fai en Madrid xa parouse, non? Pero tamén no 48 había, bueno, algún intentona republicano, demócrata republicana, nesta liña tamén do que será logo o banquete de Conxo, non? Eu creo que é unha liña a investigar, porque igual... Políticamente mediante os banquetes para, en certa medida, evadir a represión. Ese é o método francés que se utiliza entre o 30 e o 48 e logo xa máis no 48, non? Pero aí hai unha conexión que eu estou... Bueno, eu quería facer unha cousa, darche as gracias por o traballo que fixeche sobre Juana de Vega, porque sobre todo as mulleres nos sirve moi moito para ter un referente político na Galiza desa época. Independientemente de que a súa línea política estuvera moi vinculada á política do reino, e ademais non só porque era unha política solvente, sino porque era unha muller que tuvo moi clara a diplomacia e relacións internacionales, e terceiro, non era unha muller de caridade, era unha muller de políticas sociales públicas, que evidenciou no seu traballo. E tú, neste traballo, que é verdad que non é difícil e arduo de ler, porque a cantidad de datos que manexas é impresionante, para que non quede ningunha dúbida nin ningún oco aberto do que foi a trayectoria de Juana de Vega, a súa conexión con Galiza, o seu aproveitamento das súas vinculacións co Estado, co reino, e o coñecemento que ela tiña de Inglaterra e de Francia, que supo utilizar perfectísimamente. Por tanto, unha política como a copa dun pino. E as mulleres en Galiza non tiñamos moitos referentes. Por tanto, neso quería agradecerse. E logo te quería preguntar, porque en todo o que referiches hoxe aquí nesta exposición, que a mí me pareceu que fai pensar e, por tanto, non só moi estudada, sino que dá ideas para pensar, que non fixeras nunca ningunha referencia ao papel da Iglesia. Que tanto na vida do 19 como na do 20 tuvo e ten, ainda, agora xa en outro plano, pero un peso de intervención política inmensa, sobre todo con algo fundamental que a súa capacidade de garantir a vida eterna, de esconder a pobreza mediante, o sufrimento ou a caridade, depende que métodos de utilizala, e, por tanto, de protección do poder.
e que foi utilizada sistemáticamente. Entonces, esta é a pregunta que eu che quería facer, porque, bueno, moi especialmente no discurso xeral, pero moi especialmente no discurso femenino, convertindo a muller en transmisora de valores e nunca rebelarse contra o poder establecido. Hai varios traballos moi interesantes últimamente neste sentido do papel da Igrexa na evolución política. Eu, donde quizáis podía estar aquí incluído perfectamente, por suposto que sí, mas que, bueno, a verdade é que non se me ocurriu metelo. Donde mellor se pode ver, creo eu, é na enorme influencia que tiña a nivel de corte. A nivel de corte, a influencia da Igrexa é, bueno, absolutamente espectacular. Niso que se chama, e non se acaba de definir moi ben, o que é a camarilla que rodea, neste caso as raíñas e as reis. O papel da Igrexa é absolutamente fundamental. E se está estudando agora bastante, hai varios libros, varias investigacións que eu creo que son moi interesantes, ese mesmo papel da Igrexa, pero nun sentido mobilizador. Por exemplo, durante o sexenio democrático, a Igrexa logrou xuntar millóns de sinaturas en contra da liberdade de cultos. Logrou xuntala, é dicir, a nivel de parroquia, cun protagonismo femenino moi marcado, non? E, de feito, con posterioridade, xa na época da Restauración, algo que van facer moi ben o partido legitimista, o partido carlista, incluso as derivas máis á dereita do partido conservador, tipo Menéndez Pidal e compañía, é intentar mobilizar políticamente as mulleres pero a partir dunha idea católica. E lle saiu bastante ben. E é un tema que agora está estudándose bastante, que non é fácil de traballar, porque sempre hai esa idea de que, bueno, sí, actúan as mulleres, pero é por iniciativa do párroco, é por iniciativa do bispo, é por iniciativa non sei que. Bueno, eso en parte é certo, pero están saindo investigacións, sobre todo para, bueno, a segunda parte da restauración, no que hai unha movilización femenina de base católica que incluso en algún momento se chegou a salir de madre. Chegou a non estar tan controlada, sobre todo polos bispos, polos vicarios, e en algún momento houbo que chamar a rebato e chamar a parar. Porque, claro, estamos falando dunha institución onde tú tes a posibilidade de actuar que é a que é. E tes que actuar a partir duns parámetros que están absolutamente marcados. Calquera acción que vai un pouco fora diso é xa vista con ollos, bueno, vámoslo dicir, sospeitosos. E hai algunhas agrupacións, por exemplo, na zona de Cataluña, na zona do País Valencià, en Madrid, de agrupacións de católicas de base, que empezan a cuestionar, por exemplo, na década dos 10, o control que os bispos tiñan sobre a súa actuación. Algo parecido ao que vai facer Juana de Vega, no sentido de que a mí me invitas a formar unha asociación, pero eu despois quero empoderarme. Non? E iso houbo que cortalo, porque do contrario, claro, iso non se sabe moi ben onde podía derivar. Iso podía derivar, por exemplo, como pasou en zonas en Alemanha, en mulleres que están, bueno, que forman parte de asociacións que son religiosas, pedindo sufraxio. Claro, e iso xa era un paso adiante. E as mesmas algunhas pedían a lei seca. Por exemplo. E no Reino Unido, efectivamente. Ese puritanismo, pero ao mesmo tempo, bueno, pois ese tipo de asociacións para os anos 10, por exemplo, para o País Valencià, Madrid, zonas de Cataluña, xa empeza a haber algunha investigación que creo que son moi interesantes, porque indican esa posibilidade de organización femenina a partir de criterios moi marcados, moi definidos, moi férreos polo vicario de turno, polo bispo de turno, pero que dentro do momento en que se chega a eso que os sociólogos chaman a posibilidade da organización, que se supera o marco, a imposibilidade de ter un marco organizacional e efectivamente crean asociacións, esas asociacións empezan a ter vida propia.
E iso é algo, por exemplo, que Juana de Vega foi realmente o que fixo, non? Realmente o que fixo hasta chegar a enfrontarse abertamente cos poderes públicos, co gobernador ou co alcalde de turno, non? Efectivamente, aquí nesta análise podía estar perfectamente incluída a Igrexa Católica, bueno, a influencia política da Igrexa Católica, bueno, non está, pero, dende logo, tampouco creo que a Igrexa Católica o espallamento das ideas democráticas teña absolutamente nada que deberlle, polo menos no século XIX, que é onde eu, bueno, máis ou menos podo controlar o tema. Se ten na corte de Isabel II a Monxa das Chagas, a chamada Sor Patrocinio, o padre Claré, o padre Fulxencio, eran os que gobernaban prácticamente España. O sea, está evidente a influencia da religión católica no reinado de Isabel II. Que fora o pretexto que eles despois perdonaban os numerosos pecados que tiña a señora, pois iso é unha tontería. Eu que che quería preguntar é o seguinte, vamos a ver, fixeches unha alusión un pouco velada ao Partido Demócrata. Eu penso que o Partido Demócrata, a pesar da súa vida evidentemente efímera na política española, pero tuvo certa importancia. Certa importancia en canto non a efectos, senón a súa presencia, as súas intencionalidades, etc. Entón, creo que non é un tema absolutamente devaluable por 100%. Hai autores, e un catedrático aquí en Santiago, ti sabes que falo, que estudiou o tema moi a fondo, e penso que é un traballo moi intelectual moi importante. Entón, eu, de que fora humildemente, reivindicaría un pouco o papel republicano que tuvo nesa época o Partido Demócrata. O sea, non foi baladí, na miña humildísima opinión, de estudioso do tema, non historiador, estudioso simplemente da súa actuación. En fin, era a reflexión que quería traer un pouco a colación, nada máis. Supoño que te refieres a don Antonio Eira Roel. Claro, Eira Roel, obviamente. E o seu libro, bueno, realmente iniciático sobre o Partido Democrático, no seu momento moi criticado polo meu mestre, por Xosé Ramón Barreiro, que chegou a dicir do libro de Antonio Eiras que tiña o extraño mérito de ser construído sin consultar ni unha soa fonte de arquivo, só a partir de prensa. Bueno, isto probablemente era unha maldade de Barreiro, que a veces tiña algunhas destas, as tiraba así, daquela maneira, e me acordo perfectamente desta acotación. A ver, o Partido Demócrata. Eu son bastante reticente a utilizar a palabra partido, porque creo que agocha máis do que descubre. Vexo que é unha batalla perdida, porque incluso os meus colegas do século XIX falan abertamente de partidos. Eu creo que agocha máis do que descubre, porque nos dá a impresión de que estamos falando de partidos tal como se entendemos no século XX. No século XIX non é así, é que se fosen así hai moitas cousas que non se entenderían. Poden ser agrupacións de individualidades que teñen, bueno, pues unha certa afinidade en determinadas ideas, pero partido, a mí non me gusta chamarlles partidos. Entonces, falar de que en 1849 aparece un Partido Demócrata como escisión do Partido Progresista, eu creo que agocha máis do que realmente descobre. Eu creo que o que hai aí é un proceso de maduración no que unha parte, digamos, a esquerda do Partido Progresista se empeza a dar conta dunha cousa, que aos progresistas lles costou un montón aceptar. E é que con Isabel II non hai por onde tirar. E, por tanto, hai que desmarcarse completamente da monarquía. E por eso, en 1854, os poucos que votan en contra da monarquía son 14, 15, 16 deputados do Partido Demócrata. Eu creo que esa é a orixe realmente. E esa é, bueno, a chega, a aportación, efectivamente, non? Pero eu creo que non é tanto unha evolución das ideas en sí como de que o referente de soberanía que tiñan, que era Isabel II, e hai aquí tamén un traballo moi bo de Isabel Bourdieu, que se titula algo así como a ilusión monárquica, que seguían creendo que podían facer de Isabel II unha reina parecida á reina Victoria, que foi o que intentou Juana de Vega, non?
E en 1849 eu creo que claramente, logo do que pasara no 48, claro, non é unha casualidade, logo de que se permitise a Narváez actuar como auténtico dictador, dictar centos de sentencias de morte, desterrar a cantidade de xente, que a unha gran cantidad de líderes políticos que ademais non eran republicanos, que eran monárquicos, eu creo que aí foi onde os progresistas, unha parte desa, digamos, máis a esquerda dos progresistas se convenceron de que a ilusión monárquica se acabou, de que cos Borbóns non hai nada que facer, e, por eso, en parte se crea ese Partido Demócrata en 1849. E o resto dos progresistas van tardar aínda moito tempo, ata 1868, en convencerse disto mesmo. E é cando deciden apoiar o golpe de 1868, que logo ten outra volta atrás. Porque alguén debería de facer unha historia rigorosa, con planteamentos, bueno, con criterios propiamente historiográficos da dinastía dos Borbón. Eu creo que sería un traballo fundamental, porque eu creo que se hai un... Quen? Bueno, é que eso forma parte da historia dos Borbóns. Eso forma parte da historia dos Borbóns. Eu creo que non hai ningún país europeo que teña a súa historia máis condicionada que a historia do Estado español por unha dinastía real. Ningún. Nin siquiera Gran Bretaña. E eu creo que eso sería un traballo, pasa que sería un traballo moi arduo, un traballo poderoso. Que, claro, hai que empezar polas orixes. É un traballo, pero sería un traballo, eu creo que sería un traballo tremendamente interesante. E acabando onde é que haxa que acabar. Pero eu creo que sería tremendamente interesante. Moito máis aló destes libros que se fan sobre Juan Carlos, íntimo e non sei que, son pamemadas, está moi ben, vale, e a xente se vende e estas cousas, non, pero desde un punto de vista historiográfico, eu creo que hai moi poucas dinastías e coa continuidade que ten, incluído, por suposto, a etapa franquista, por suposto, a ver, a min cando me presentan unha historia da monarquía española que omite a etapa franquista, o primeiro que dices, lo siento, non me sirve. Vamos, é que non me sirve. Non me podes dicir que isto empeza en 1976. Non me podes dicir isto. Se me dices isto, xa me estás enganando de partida, non? Pois esa historia a partir de criterios historiográficos eu creo que sería interesantísima, porque o impacto que tivo e ten esa dinastía no decorrer político da España do século XVIII, do século XIX, do século XX e do século XXI dá para moito traballo. Para moito traballo. Sempre ponen borbónico, en cambio, fora de Cataluña non falamos nunca de borbónico. Dá para moito, non? É que non houve outro. Mira, cando faledes, poñede os micros. Moi ben. Pois, se vos parece, eu creo que, non sei, se tedes así algunha intervención máis, son as 8:20, pois adiante. Está saindo en directo e entón hai un barullo. Xa estás. No, decía eu que é unha evidencia histórica que o século XIX foi un século militarista en España, non? Pronunciamentos, golpes, etc. Vamos a ver, trasladando o tema á actualidade, ese militarismo pode estar de algún xeito, esa idea militar, en fin, evidentemente coas diferencias do paso do tempo, etc. Pode haber algo larvado todavía. É dicir, como se pode, de alguma maneira, transponer, dadas as circunstancias políticas que poidaran xurdir no futuro, unha eventualidade de algo semellante. Non sei, é facer ciencia ficción, pero non tanto, porque leí onte unha noticia de que parece ser que houve, claro, sempre coa reserva que ten que estas cousas salgan nos medios, etc., non precisamente nos escritos, non?
entón que parece ser que houve certo movimento, de alguna maneira, non sei como chamalo exactamente, nunha dirección cara a un posible futuro, se se dera unha circunstancia moi próxima que non gustara a certa parte do estamento militar. Estou falando, obviamente, do tema da amnistía. Entón, un pouco... Pensei que é un pouco comprometido falar de todo este tipo de cousas. Non no personal, sino que é puramente hipotético. Pero, como vivimos de hipótesis, a historia faise de hipótesis, de realidades tamén, obviamente, pero tamén sempre do futuro, pois un pouco xo traslado. A ver, eu creo que a herdanza que pode quedar de militarismo no exército español, eu non teño nin idea desto, pero, por exemplo, as famosas asignaturas estas de mandos militares que saliran aí atrás, eu creo que non é tanto unha herdanza do 19 como unha herdanza da ditadura. Da ditadura do 20. Por qué? Porque no 19 os militares interveñen moito en política, é certo, pero nunca hai realmente unha ditadura militar. Porque eses militares o que fan é encabezar agrupacións políticas. E non hai nunca un goberno realmente militar. O primeiro goberno realmente militar 100% que hai en España é o que dá Primo de Rivera. A partir do golpe, o Primo de Rivera. Presenza de militares. Sí, pero quero dicir, como sí. Sí, bueno, foi presidente. Era un militar, hai moitos, pero eses militares nunca propoñen, nunca levan adiante un réxime militar. Nunca levan adiante unha ditadura. Realmente, o primeiro réxime militar que hai na historia contemporánea de España é o do Primo de Rivera, que os inicios que sí que son, está fundamentado basicamente por militares, pero non antes. Entón, eu creo que os resabios que poden quedar no exército español, que o descoñezo completamente hoxe, si é que quedan, esperemos que non sei, eu creo que proceden da ditadura. E non tanto dos militares do 19. Os militares do 19 hai de todo. Hai militares do 19 que eran ferventes liberais. Ferventes liberais. Prim era un liberal de capa, vamos, de pés a cabeza. Non, había varios. Había varios. Tamén hai outros que non responden a ese arquetipo, non? Pero quero dicir, eu creo que se hoxe siga habendo, bueno, digamos, ruído nos cuartos de bandeiras, como dicen os militares, así, que nos deixan a todos un pouco aterrecidos, non? Eu creo que é máis ben unha herdanza da ditadura que non do século XIX. A Franco o século XIX non lle gustaba nada. E os militares do século XIX tampouco lle gustaban nada, porque eran militares que facían política. Política como se facía no século XIX, pero eran militares que facían política. A Franco lle gustaban máis os militares que non facían política. Que non facían política. Haga usted como yo, non se mete en política. Non? Os militares que non facían política. Entón, claro, eu creo que máis ben eses resabios que poden quedar hoxe, eu creo que veñen basicamente non da lectura de obras de militares ou de referentes históricos do século XIX, sino da ditadura. E ollo con Primo de Rivera. Se foi hora amarga, pero tuveron aí un ciclo sobre Primo de Rivera. Ollo coa ditadura de Primo de Rivera. Porque para Galiza é un período de estudar. É un período de estudar a ditadura de Primo de Rivera. Non é o primeiro historiador que dice que unha parte da recepción que ten o golpe do 36 en Galiza e da certa aceptación que pode ter deriva da boa prensa ou da boa imaxe que quedara de Primo de Rivera e da súa ditadura en Galiza por esos esforzos modernizadores que fixera a nivel de escolas agrícolas, de estradas, de mellora de... Por este tipo de cousas, non? Sí. Sí, pero é outro destes períodos que eu creo que pagaría moita pena isto. Pois moi ben. Moitas grazas. Sí, bueno. Sí, non sei, primeiro que nada agradecer o discurso do doutor Xosé Ramón Veiga, verdadeiramente que me moveume moito a fibra, porque eu veño da emigración,
vivín toda a vida fora, nacín fora, estou nunha fase de retorno, o retorno galego, collín algunhas verbas do discurso, como manipulación electoral, intercambio de favores, fraude, praxe negociadora, o terreo de xogo estaba embarrado. Esos termos gustaronme moito porque justamente eu estou en Galiza porque o noso terreo de xogo en Venezuela está todavía embarrado. As consecuencias, pois, estánse a ver ca presencia de nos nesta realidade galega. Estas son experiencias vividas, a única elección que pudo ser un pouco lexítima foi a primeira elección de Hugo Chávez. Eu nunca votei por él, xa me din conta quen podía ser o suxeito, pero esas experiencias vividas levan a pensar e a repensar que a mí non me gusta nada que España e que Galicia poidan sufrir as consecuencias de toda esta manipulación. Agardo que, por exemplo, o tema da papeleta, do voto manual, é unha cousa que me chamou moito a atención aquí e que nos fixo alá totalmente un completo destrozo de manipulación de todas as eleccións. Ahora estamos moi próximos a algo que non sabemos que pode facer, que pode pasar, pero a mí pareceme que este é un diálogo aberto sobre todo isto que está sucedendo en la que no somos partícipes, como galegos, como emigrados e como retornados. Bueno, eso é un pouco abrir esa reflexión. Moitas grazas. Grazas. A lista Tascón. Sí, a lista Tascón é outra cousa que fixo, unha manipulación. Un diputado chavista puido demostrar quen había votado por Chávez e quen non. Eu que teño amizades políticas foron á clínica cando morreu Tascón, porque ninguén que fai esas cousas queda vivo. E lle dixo unha amiga mía na clínica que estaba Tascón prácticamente cunha frida xigante, prácticamente a piques de morrer, que morreu ali. Unha amiga mía entrou a unha habitación e dixo, ¿dónde está la mamá de Tascón? Digo, ay, soy yo. Por favor, puede salir que yo le quiero decir algo. Ella dixo a miña amiga catedrática da Universidade Central de Venezuela, Rosa María Pérez de Santos, le dixo, mire señora, yo lamento mucho lo que le está pasando a su hijo, pero dígale que antes de morir, por favor, le pida perdón a todos los venezolanos, porque había creado un estigma social decretando na votación quen había votado por Chávez e quen non había votado por Chávez. Ese foi Tascón e quedou o precedente. Moitas gracias, Emilio Ucha, por rememorar o conto que non... Sí. Xa. Sí. Pois eu creo que podemos dar por finalizado xa, non sei se queres responder algo a isto último. Moitas grazas a Moncho por vires. Quédome con esa frase de que a democracia é un proceso e temos que seguir traballando nela. E nada, hasta o próximo encontro do ciclo de Pensarnos. Moitas grazas. Gracias.